Benvidos a Recuncho Gamer. Pois imos con outra entrega máis de bandas sonoras, reaccionando bandas sonoras cas vosas propostas. Xa sabedes, deixad aquí nos comentarios a vosa canción, peza ou música dunha fase dun videoxogo para que nos a descubramos e intentemos analizar un pouco de que vai cada un. Veña, imos ca primeira deste vídeo. Unha que nos deixa por aquí Javier Casariego, compañeiro tamén que tedo por aí cando en vez pola canle pasase, pois hoxe deixoume aquí unha peza que trátase da música que soa na fase 3 do Axelai de Super NES. Vale, o Axelai, vendo aí a carátula, pois pídeme que vai ser un matamarciano seguramente. Estaría a cousa complicada, se outra cousa, pero a verdade é que non o teño ubicado. De feito, non sei se pon aí, Konami, vale, é de Konami. Konami ten cousas interesantes da época esta, por exemplo, a das Tartarugas Ninja non chegou a entrar no top 40, pero creo que estou bastante preto. Creo que se fixese un top 50, probablemente estaría entrando aí as Tartarugas Ninja. Así que imos ver de que vai esta fase 3 do Axelai. Cambio. Batería así como medio tribal, percusión. Lémbrame un pouco ao estilo Nobuo Uematsu. Un pouco máis rebuscado. Que acordes máis raros ten, de cando en vez. Repite. Xa casi doble bombo. E recupera o tema. Moitos xogos dos 16 bit o que pasa que normalmente se poñen aquí como a versión lupeada e fan a dúas veces, pero creo que aquí xa dimos a volta. Carai, é unha cousa complicada de analizar, porque ten así como varias partes. Vou seguir escoitando, vou darles unha volta para sacar máis ideas, porque a verdade é que está complicada.
verdade é que é un tema bastante complicado. Está aí aparte con... sempre como... vai como cambiando de escala pouquiños. Non é unha modulación, pero vai metendo notas raras sempre. É un tema incómodo, a verdade. Non sei exactamente no xogo... Claro, xa é a terceira fase, probablemente xa estamos metidos un pouco máis no meollo. Non é unha cousa tan vitalista como son esas sintonías polo xeral de primeira fase. Ou pensade, eu creo que calquera xogo que pensade de Super Nintendo e de Sega desta época, a música da primeira fase sempre é super vitalista ou super a cañón ou super enérxica. Neste caso xa estamos aquí un momento que xa o xogo se vai complicando. Eu creo que tamén ten un pouco esa cousa que sexa máis rebuscada. Cousa que me gusta que fai, hai unha progresión de acordes que vai subindo, que creo que é unha cousa así como... que está guai, porque encho o espacio entre dúas frases da melodía esa que vai por enriba. Logo tenemos o estribillo con esa especie de melodía do... e que mentras temos un... vai facendo algo así como... Pero iso, está interesante. Eu creo que eso é un pouco máis rebuscada, porque iso non pertence á primeira fase, está xa é un pouco máis no meollo do xogo. E o que non sei exactamente se isto é, porque creo que algúns cartuchos de Super Nintendo viña con seu propio chip de son, e non sei se Konami era unha delas dos que facía, que me quere que soar que sí, pero claro, tampouco sei se este é o caso. Pero bueno, é un tema interesante, así que graciñas, Javi. Imos agora con a petición que nos deixa aquí a Lobeira Today. Xa sabedes que temos aí un cameo con el no vídeo das 40 cancións favoritas aquí do Recuncho. El pídenos o tema de auga do Silent Hunter 2. Non sei se era un pouco de vacile, porque claro, é un xogo de submarinismo, todos son o tema de auga, pero en fin. Bueno, imos pillar un, a ver se o que é, se non xa nos posa aí o título exacto ou pasas unha ligación co vídeo que é e pillamos o que para outra vez. Neste caso tratase de un xogo que saiu para PC, é de Ubisoft, creo que de 2001 aproximadamente debe ser. E imos aquí con un que se chama o Silent Hunter 2 Theme. Así que, bueno, espero aquí unha cousa marcial naval deste tema, pero a ver por onde nos leva. Momento de tensión. Esas cordas dando pouquiñas notas. Volver a comezar aquí. Pinta que vuelva a comezar. Sí, porque van aquí a marcha. En las cordas outra vez a pouquiños. Vale. Pues imos ir comentando mentras soga, ahora que xa escutamos todo unha vez. As cordas van entrando a pouquiño. Aquí xa entra un coro sintético. Cordas facendo un dibuixo por enriba, que creo que van desembocar no tema principal así máis rapidiño. Nada, esto seguiría aquí lupeado. Sigue porque ten ese bombo que vai a negras marcando o ritmo, pam, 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 pam. Está guai, entendo que non sei se igual desto debe ser a dos menús ou algo así, que xa non sei o que pille. Espero que che valga esta, se non miramos facer outra. Claro, faime gracia porque hai uns sons aí concretamente, hai un cucucun que soame. Entendo que isto é máis de submarinos máis que de navíos, o sea, de barcos
pola superficie do mar, barcos por debaixo do mar, tamén coñecidos como submarinos. Creo que máis submarinos, entón, un pouco esa sensación de que están petando nos pasillos metálicos do submarino, un pouco esa percusión, cacacán, transmíteme un pouco iso, por iso así que me mete esa parte do mar ou de estar sumersidos con ese son. E logo iso vai emerxendo, que ben raído, vai emerxendo un pouco esas cordas a pouquiños, entra outro coro dobrando esa mesma melodía, xa os violíns logo na terceira capa meten un pouquiño máis e meten esa pequena marcha, esa pequena melodía de algo así era. Que a verdade é que salva pouquiño porque realmente creo que dura 10-12 segundos como moito. Non sei se logo en algún momento máis recuperan todo iso, porque sí que parece unha especie de carta de presentación do tema máis de que ser a música dunha fase. Igual estou agora aquí trabucado, pero ben, eu creo que cumple eso de a tensión, imagino, das batallas náuticas e sobre todo ali ese toque sumersido, eu creo, sobre todo con esa percusión que está así como sumersida. Para mí dame un pouco esa sensación e a súa vez dalle esa intriga, ese suspense ata que rompen esa melodía, pero dura pouco porque a tensión non se pode romper aquí con melodías así ao tolo. Interesante de ver. E ata aquí o Reaccionando a Banda Sonora. Xa sabedes que podedes propoñer a vosa canción para que nos descubramos e analicemos aquí nos comentarios, e que en Spotify temos unha lista cas nosas favoritas e tamén cas que ides propoñendo imos analizando aquí para que tamén sigades un pouco a pista. Así que mirad aquí na descripción do vídeo para a ligazón a Spotify. A igual que aquí tamén teredes a ligazón para ver o resto de vídeos e outras cousas super interesantes como o noso Discord, o podcast ou as nosas redes sociais que se sabedes, @arconchagamer, estamos en todos lados. Foi un placer descubrir música con vos outra vez e xa estaría. Saúdos de Iago Gordillo e coidadevos.